up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive and save it. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Bueno, benvidos e benvidas todos, porque estamos aquí no último partido do día, na segunda semifinal cadete masculina desta Final Four. Estou con Pablo Gándara, adestrador do Balonmán Tui, e con Rodrigo Mariño, adestrador do Balonmán Cangas, que se enfrontan agora nesta semifinal. Pablo, como equipo da casa, comenzamos contigo. En Liga, unha Liga bastante intensa. Lalín, Tui, Cangas, Cisne, que é campeón de Liga. Contanos como se presenta este partido. Sí, a verdade é que foi unha liga moi bonita, moi competida, conseguimos competir contra todos os equipos. E, bueno, o partido de hoxe pois vai ser pequenos detalles, non? O equipo que mellor gestione o tema psicológico, que deixa a presión ao lado. Nos xogamos en casa, venimos moi tranquilos, os deberes feitos e a disfrutar de ver o pabillón desta forma. Mariño, vos tendes tamén unha afección bastante importante, polo que estamos a ver, estás en Cher aquí a Marea. Como crees que se presenta este partido, tendo en conta que en Liga vos enfrentástedes un partido que é dun lado, outro do outro? Pues aí coincido con Pablo, vai ser un partido totalmente axustado, que vai se decidir nos detalles, como todos os partidos grandes. O que estea máis acertado vai levar o partido. Nada, a competir, en principio, esa igualdade vai ser un pouco para eles por xogar en casa, pero sen medo a nada, nos a loitar polo noso e a seguir co espírito da Marea. Pablo, crees que o vos equipo ten algunha vantaxe, aínda que sexa pequena polo feito de xogar na casa? Explícome, porque con isto quero dicir que vos, xogando en casa durante toda a Liga, se non me equivoco, perdestedes un partido que foi o último contra o campeón de Liga. Sí, realmente para nós é algo importantísimo xogar na casa, unha afición que apreta moito, nós estamos moi cómodos, realmente estivemos un ano sen perder un partido aquí, competimos contra todos, a verdade que é un privilexio poder contar con toda esta xente aquí. Por último, Mariño, o Cangas está acostumadísimo a defender unha camiseta cunha afección como é a Marea. Crees que o ambiente deste partido pode facer mella ou non nos rapaces? A ver, sempre pode facer, ao final son rapaces de 15 anos, eso non se nos pode olvidar. Claro que pode facer mella. Eles están acostumados a vivir este ambiente, pero dende a perspectiva do equipo que anima e do equipo da afición que domina. A ver como se presentan eles, pero confío moitísimo nos rapaces de que non lles vai afectar e van a hacer todo o posible.
Pois nada, confiamos en vos en que isto vai ser un auténtico partidazo para pechar o día. E nada, deixámosvos agora coa entrega dos detalles aos campións prata e despois coa segunda semifinal cadete masculina. Moita sorte. Boas tardes a todos e a todas. O público deste pabellón Gustavo Rodríguez de Tui. Antes de dar comenzo a esta segunda semifinal da tarde, vamos facer entrega do trofeo o equipo campeón de Liga Prata, o Balonmán Culleredo Remax Riazor. Farán entrega das medallas Enrique Cabaleiro, alcalde do Concello de Tui. Fan entrega das medallas Enrique Cabaleiro, alcalde do Concello de Tui. Rafael Estevez, concelleiro de Deportes do Concello de Tui. Jordi Rivera, seleccionador nacional absoluto. Bruno López, presidente da Federación Galega de Balonmán. Carla Abad, vicepresidenta da Federación Galega de Balonmán. E fará entrega do trofeo Jordi Rivera, seleccionador nacional absoluto masculino. Forte o aplauso para os xogadores do Balonmán Culleredo Remax Riazor. Noraboa. Y comenzamos. Nos preparamos para vivir esta segunda semifinal. Feitos xa os preparativos, comenzamos a coñecer os protagonistas desta segunda semifinal da categoría cadete masculina. E comenzaremos cos xogadores do equipo que hoxe xogará como visitante, o Pizzería Barato Balonmán Cangas.
Con número 1, Marcos Cordeiro. Con número 2, Uxío Vilariño. Con número 8, Dimitri Doder. Con número 10, Cristian Ferradas. Con número 13, Simón Hernández. Con número 14, Xurxo Otero. Con número 17, Iván Freire. Con número 18, Xavier Gallego. Con número 21, Diego Rivas. Con número 22, Nicolás Graña. Con número 26, Telmo Mille. Con número 29, Xavier Cordeiro. Con número 30, Aitor Costas. Con número 33, Hugo Lago. Con número 46, Rubén Costas. Y con número 83, David Rodríguez. Adestrador, Rodrigo Mariño. Ayudante, Alexandre Gallego. Oficial, Iván Graña. Y ahora vamos cos participantes, cos protagonistas por parte do Clínica Veterinaria Estación Balonmán Tui. Con número 2, Izan Pérez. Con número 3, Marcos Framiñán. Con número 5, Pablo Lorenzo. Con número 8, Adrián Laje. Con número 9, Alex Laje. Con número 10, Roque Estevez. Con número 12, Cristian Framil. Con número 13, Saúl Rodríguez. Con número 15, Jacobe Barros. Con número 16, Rodrigo Domínguez. Con número 19, Adrián García. Con número 31, Sergio Rodríguez. Con número 55, Joel Rodríguez. Con número 57, Fabio Mazurco. Con número 72, Andrés Fernández. Y con número 81, Denis Martínez. Adestrador, Pablo Gándara. Ayudante, Rubén Gómez. Oficial, Carlos Luis Estevez. Dirixirán o encontro os colexiados Sergio Murillo e Rubén Iglesias. Auxiliados na mesa por Viviana Meira e Laura San Luis. Exercerá as labores de delegado federativo Aurelio Barreiro. Sen máis, desexamos moita sorte a ambos os dous conxuntos e pregamos que se disfrute desta gran semifinal. Xa estamos de volta, Mendu. Menudo ambiente que temos agora aquí nesta pista Gustavo Rodríguez, neste pabillón de Tui, onde por un lado a Marea, que se encontra a nosa dereita, e por outro lado a toda a bancada de Tui con todos os rapaces veñen a apoiar aí os a foto cos capitáns os dous equipos. Pois a verdade é que sí, Charlie, ao final o ambiente é envidiable para unha semifinal da Final Four cadete. Notase tamén que o equipo locatario Tui, a xente do povo viu animar o seu equipo. Pois vamos a ver agora como se desarrolla este partido. Partido que, se o de antes falábamos de que as defensas iban a marcar unha dinámica, agora quizás os dous equipos defenden
pero lle gusta máis un balonmán un poquillo máis rápido, non? O que decías tú desas transicións. Sí, a sensación que teño deste partido polos resultados que hoivo na competición de Liga, sí que foron resultados máis abultados, hai bastante máis goles e ao final vai a pasar por iso. Ao final o que sepa controlar seguramente en determinados aspectos a determinados xogadores de cada equipo, sepa defendelo un pouco mellor, vai a ser determinante para o desenvolvemento do partido. Pero bueno, eu creo que vai a ser un partido moi igualado por os resultados que vimos na competición. Bueno, un partido trepidante. Pois vamos a ver agora xogadores de moito nivel, xogadores que coñecen, que saben competir tamén ca selección galega, como pode ser Roque polo Tui, como Rubén, que vemos en pantalla aquí o porteiro do Cangas, que saluda tamén a Xurxo. Aí vemos a bancada deste Gustavo Rodríguez, a verdad que envidiable. Cambiábame por xogar ahora un pouquiño aí abaixo, Mendo? Sí, a verdade é que sí, dá gusto xogar con este ambiente nun pabellón. Pois todo preparado, os actores na pista. Vemos aí xa arranca o encontro, salúdanse deportivamente. A partir de agora xa non hai amigos. Anima a bancada do Tui, que sale con Izan, ese director de orquesta, ese magnífico xogador como é Roque. Aí temos tamén a Fabio no pivote. Duro vai ser un partido de contactos tamén bastante duros, Sí, además Izan, como dice, é un xogador que sabe xogar, é pequeno, é difícil parar nesas situacións. E aí vai o balón, que a primeira que para Rubén. Moi ben colocado aí o xogador, o porteiro antes do tiro de Sergio. Ese zurdo do Tui, celebra Roque ahora con rabia o capitán. E vamos a ver agora que nos prepara un infantil. Partido iba de infantiles antes na segunda semifinal femenina. Pois o mismo aquí, vai Xavi. Ese balón que quere roubar o Tui, Dimitri co balón. Oi aí que se resbala o xogador do Cangas, Dimitri que quere xogar. De novo Xavi que finta de brazo e se lle escapa. Sí, boa acción aí superando o punto débil, bueno, lanzamento que vaise fora, os nervos destes primeiros minutos, como falamos antes, ao final fanse notar dous lanzamentos, dous erros, hai que entrar un pouco en partido. Pois vamos a ver aí como esa defensa que plantexa o Pizzería Barato Balonmán Cangas. Ollo aí que golpe na faciana, 2 minutos e gol. Sí, quizáis a defensa do Cangas un pouco hundida nesa situación, a axuda foi moi difícil que chegara, impactou na cara. Primeira superioridade no encontro no minuto casi 2, isto vai marcar un pouquinho a tónica. Sí, máis ou menos empezou así o partido de antes, con a expulsión por parte do Culleredo tamén. Vamos a ver agora aí, vemos a Aitor que xoga con Cristian, ahora que se lle escapa a pelota, non a pode recuperar balón, ese balón que se lle vai a escapar non, recupera o Cangas. Sí, non dá por perdido a pelota e consigue, pero estarán a punto de levantar a man de pasivo. Que ven Cristian aí gañando, Aitor que rectifica. Gol do Cangas. Non sei se nos trouxeron suficiente agua, porque hoxe vai ser un partido que non vai ter moito respiro, Que ven Izan. Aí equivócanse no cambio. Sí, aí a situación de impar de Xurxo, non chegou a facer golpe franco, Xavi quiso chegar a cerrar o extremo e ao final ningún nin outro conseguiu controlar a Izan polo centro da defensa. Vemos aí de novo a Aitor con Diego. Diego que xoga con Cristian, Cristian que busca para Xavi. Xavi que vai con Xurxo, balón. Querían xogar de memoria, pero equivocouse aí Xurxo. Vamos a ver, Roque que vai buscar ese un parón que lle caracteriza, Roque que pide calma. Ollo aí, vaya outra, dúas mans de novo de Rubén. E ollo que, vamos a comentarlo tamén, pero ese bloqueo que fixo Fabio ahora, tamén sensible, de poder ser falta en ataque.
Sí, bueno, pode sinalarse, pero bueno, ao final o Primeiros listón... minutos do encontro. Sí, o listón vai depender de onde o poñen os árbitros, e se non pitan falta en ataque tampouco pasa absolutamente nada. Muy bien, ahora Diego, ahí tras ese pase de Cristian buscando o seu compañeiro, girouse moi ben, non pudo efectuar o lanzamento de cara, pero sí de costas. Vamos a ver agora a Xurxo, que se vai a enfrentar a Cristian, a ver quen sale victorioso tras ese segundo amago e medio. Aloxa o balón no fondo da rede, minuto 3 e medio, perdón, 4 de partido xa. E o Cangas recupera o seu xogador excluído. De novo esa defensa 5, marca camiseta Roque, ahí casi arruga Cristian, busca Izan, muy bien ese armar de Xurxo. Sí, ao final será dudas aí picando arriba e abaixo, atopou ese balón. Ollo que ven Xavi ahí de novo, balón para Cristian, Cristian que busca ahí, sé cómo le gusta él, cerquiña do defensor para poder zafarse lo antes posible. Nuevo ataque para los Cangas, pasa Aitor, ollo que van a llevarse 2 para 2, Diego, Xavi, Dimitri, Xavi de novo que busca aí a finta, balón, que ven Xavi agora. Que ven este rapaz. Moi boa acción de Xavi aí, baixando aí o centro de gravedade, buscando acción do 1 para 1 e superando o punto forte. Este rapaz que infantil de primer ano, hai que decirlo. Sí, a verdade é que o físico lle acompaña un pouco para poder xogar na categoría superior, e bueno. Moi ben agora as axudas que ven aí Dimitri. E moi ben as axudas que están tendo, sobre todo co xogador máis determinante do Tui, como é Roque. Vamos a ver agora, pasa Sergio, Izan que está a xogar aí con Fabio, Roque, aí de novo aí Alex que quere buscar, moi ben aí Diego, ollo que outros 2 minutos por a Cristian. Sí, acción a Cristian, outra vez por contacto na cara, din os colexiados do encontro. Non o protesta. É moi boa acción de Alex aí na acción de 1 para 1, a verdade. Pois 3-3, o Cangas con 2 exclusións xa. Unha para Dimitri e outra para Cristian. Vamos a ver agora, move o equipo Xavi. Saca a Dimitri a Xurxo, que xoga con Aitor. Busca a Dimitri ese cruce largo, volven os 2 extremos, ollo que se lle escapa Diego, balón. Balón aí que vai buscar agora, vai buscar Xavi. Que ven ese blocaje, non? Aí moi ben esa axuda de Roque. Balón o Chan. Sí, facendo longo ataque ao Balomán Cangas para recuperar ese xogador excluído. De novo Xavi que busca. Aí balón para Diego. Diego con Dimitri. Levantan a man. Un pase. 2 pases. Dimitri que quere buscar. 3 pases. Ollo que se vai a ter que xogar alguén. 4 pases. Teñen que lanzar. Pasivo. Moi ben a defensa. Sí, quinto pase. Acción de pasivo aí. Aí vai rápido ese balón de novo Alex. Que paradón de Rubén. Pois sí, a terceira xa para Rubén. Cando este rapaz sonríe é porque está moi metido no partido. Alégranos ver a Rubén así de contento e sobre todo parando tamén como fai un grandísimo porteiro. E o Cangas de novo, mesmo procedimento, non? Sí, facendo cruces un pouco por que pase o tempo, buscando golpe franco para frenar un pouco esa situación e a ver si pasa o tempo e recuperar esa exclusión. Ataques largos que os mandan os cánones nestas accións. Aí vai Xurxo un pouquiño cerrado, que ben define. Con que calidad define o xogador do Cangas. E aí Roque buscando acción rápida, de novo Alex aí entre 1 e 2. Non ten respiro este partido, Mendu. Sí, facendo moito dano aí Alex na acción de 1-2. Moi boa situación de transición de contragol e buscando o oco aí por as situacións de fora. Vamos a ver agora. Xa recuperan a Cristian. Diego volve a posición do pivote. Xavi que coloca, ordena aos compañeiros. Aí abre ese, que ven ese 1 para 1. Balón para Aitor de novo no extremo. Que ven Xurxo, que atento, que gaña ángulo. De 7 metros por esa defensa interior moi clara. Defensa interior de Roque, moi ben axuda, pero está dentro do área. O asume, moi buena parada de Cristian ao tiro de Aitor. Sí, moi boa parada.
Eu mirei algo raro desde aquí, non sabía se había parado ou lle foi directo. Deu unha impresión como que deu unha suela, non? E por iso fixo que o balón fora tan recto. Vale, vale. Vai de novo Xurxo, Cristian agora opta por quedarse atrás. Aí hai que cambiar o balón, pide o xogador. Mientras sonan aquí as trompetas deste pabellón Gustavo Rodríguez. Aí vai lanzar o... A ver se o cambio de balón non influye agora, Cristian, toda a parroquia tudense. Pero Xurxo non se pon moi nervioso tampouco, No, outro gol de Xurxo de 7 metros. E bueno, pon a Cangas un gol por diante, 4-5 no marcador. Moi ben aí agora Izan, que intenta, ollo que perde ese balón. Xavi que quere buscalo para balón Diego. Sí, eu penso que canto menos sería golpe franco aí nesa situación, xa que tocou no brazo, pero bueno, consideraron que no, contigo non vamos xogando. Moi ben agora Cristian que intenta buscar ollo, Cristian. Este xogador pode sorprender co que sexa. E agora acaba de tirar aí, sen mirar, ca man esquerda. Sorprendendo tamén a Cristian, é un tiro totalmente inesperado para o porteiro. E pongo 4-6 no marcador. Sí, un recurso aí, con contactos, xa tiño golpe franco gañado, tal, intentou a Remanguillé soltar aí o tiro, e bueno, entrou. Os goles valen igual, que ven agora Diego, que ven na defensa. Ollo que puido levar aí un golpe Roque. Pero moi ben Diego na defensa, ante esa finta de brazo. Facéndose grande o xogador do Cangas. Aí Dimitri e Diego, que ven. Dimitri na axuda, moi ben, axuda de Dimitri. Agora Roque foi capaz de superar a Diego aí nesa acción, pero bueno, chegou Dimitri ben nesa axuda. Todo vai lle dar máis problemas. Sube moito Xurxo agora e intenta Alex outra vez aí, que está sendo o que máis argumentos lle está dando agora ante a boa defensa que está facendo Cangas ante Roque. Sí, a verdade é que Cristian está sendo... ¡Gol! Cristian está abonado tamén con goles. Pois sí, a verdade é que, bueno, un pouco outra vez de sorte nesa acción, pero bueno, ao final o que conta é que entre, como estábamos falando, Charlie. Os goles valen o mismo, así den 4 botes antes de entrar, como que entren pola escuadra. Pero o que estábamos dicindo, ao final sí que está centrando esa defensa, sabe que o máis desequilibrante nesa acción é Roque, está se centrando moito nel, está conseguindo Alex nesas accións de penetracións por 1-2 aí. Moi ben agora, eu penso que sí que incurriu en pasos. É unha trayectoria moi difícil a dun diestro cara a izquierda. E ademais Izan está acostumado e é capaz de adaptar ben o corpo para o lanzamento nesa situación. Pues agora volve a subir Xurxo para alonxar o máximo posible a Roque, que leva 10 minutos sen anotar neste encontro. Tamén, oye aí ese pase a Izan que ben cerra. Moi ben a defensa do Cangas, está moi ben plantada a defensa do Cangas con moitas axudas, pero que a mellor o Tui en ataque non está encontrando solucións fáciles porque están defendendo moi ben a Roque. Balón para Sergio, no, Curruncho. Non sei se foi solo Pau, pero... Pareceu a Madeira desde aquí. Aí Rubén que dice, carai, como lle salen así. Dimitri que busca balón para Xurxo, Xurxo que ten espacio a Madeira. Bueno, a unha pola outra. Nin máis nin menos. Subo balón o Tui. Roque que encara, balón para Alex que busca esa finta aí, quere pararse, no. Diego. Oye, este partido non ten pausa. El balón que se vai por fora. Vamos aí, Aitor que cambia con Simón, entra Simón, ese extremo dereito. Minuto 11 de partido e Rodrigo Mariño que xa empeza a mover os seus xogadores. Entra Cristian Corto, ollo aí. Esos dobles de Xavi que se lle escapou o balón. Escapase o balón, son dobles, sí. Moi ben agora a defensa, intensidade dos xogadores do Clínica Veterinaria Estación Balonmán Tui. E aí o Cangas estaba dándolle un par de indicacións agora a Pablo Gándara o seu pivote para que buscara tamén esas zonas exteriores. Moi ben aí. E agora apareceu Roque. Sí, non está estando acertado de cara a portería Roque hoxe. Non, además agora tamén... Moi boa situación a todo isto, porque ao final se generou unha acción de 1 para 1, un lanzamento de 6-7 metros, moi positivo, pero bueno, non está atopando a portería.
Lamentamos, gustanos ver a todos os xogadores súa máxima expresión de novo ese balón, que sí, saleu. Sí, parece que o balón botou fora do campo. Aí Dimitri, un xogador que ten unha toma de decisión brutal. Decíamoslo, que ben Izan aí, un poquillo de fantasía, pero no, moi ben Rubén parando. Decíamoslo na fase de autonómica na femenina, que a irmán de Dimitri Anastasia buscaba completamente todos os ataques, a portería foi diferencial nesa fase. Reclamábamos que o fixera tamén Dimitri un pouquinho máis. Sí, quizás o que lle falta nesa situación sei un pouco máis vertical nesas accións. Pero cando se solta ese xogador, a verdad que moi diferencial tamén. Hai cambio tamén no Cangas, no pivote agora, entra Iván. E agora Xavi, que de amagáballe o cruce a Cristian e lanzaba 3-8 no marcador. Ollo que estas rentas xa empezan a ser 5-8. 5-8, perdón, disculpa Mendu, como se nota que eres do equipo de Cangas, Non, dixeches 3-8. 3-8, perdón, entendín que dixera 8-5. Final tamén esta rapidez a que nos teñen sometidos os xogadores vai na nosa locución. E aí de novo Xavi, que ven Xavi atacando, balón para Cristian. Cristian aí, e agarra Izan. Xavi de novo, ese balón que se vai por fora. Están atacando moito cara a dereita, Ese balón de Cristian para Sergio, que se escapa. Momentos de imprecisión. Sí, quizáis un pouco precipitado aí Cristian nesa situación de contraataque. O mellor tiña que calmar un pouco máis o xogo. Si a situación de pase non estaba claro, aí Dimitri estaba replicando ben hasta esa acción. Pois vamos a ver. Novo ataque, como dicías Mendu, está Iván. Outro infantil, 3 infantiles no campo por parte do Cangas, facendo labores ofensivas e defensivas. Simón, que pasa aí. Vamos a ver, aí Cristian que se quere meter por todos os ocos posibles. Sí, pero Izan está non parando ben nas accións directas, E foi un bo cambio aí. Unha boa idea de Pablo Gándara, que ven aí ese corte de Simón. Balón para Dimitri con Xurxo. E agora sí, sen moito aderezo, balón por riba da cabeza. E ollo porque esta renta de 4 goles. Que ven agora parado Roque por Dimitri. E ollo que aí este 5-9 vai Pablo Gándara a parar o encontro. Tempo morto a favor do Tui. Vamos a ver que lle di Pablo Gándara os seus xogadores. Sí, Roque tirando un pouco de... Va, ya. Campos sentados, vamos. Vale, Está muy bien, tíos, estamos metiendo la intensidad que necesitamos. Llevamos un par de acentos muy claros abajo y le han regalado 2 penaltis de casualidad. Está muy bien. En defensa, primer tema, las salidas de Xavi al punto fuerte, vamos a protegerlas bien. Y en los desdobles cortos, orientemos al centro. Vale, en ataque, tenemos que buscar al 3 y al segundo de aquí a Cristian. No nos están dejando ir a por el 1 contra 1 en 4. Por lo tanto, en 4, cuando venga Roque al lateral, que le sigue el avanzado, vete tú al 1 contra el 3 y Fabio te vas a 1-2 de este lado. Tenemos a Xurxo en el avanzado, con Roque en el lateral y buscamos a por el 3. Seguimos buscando a por el 3 y a por el segundo, todo el rato, ¿sí? Está muy bien, tíos, vamos a seguir. ¡Vamos! Pois aí as verbas de Pablo Gándara mentras miramos aí esa imaxen da bancada chea deste pabellón Gustavo Rodríguez de Tui. Bueno, un pouco, pois o mismo que pasou no partido de antes, non? Recordar un pouco o plan do partido, vamos a buscar o primer 3, o segundo. Sí, agora van a matizar que eso, van a buscar o 3 e o 2 do lado dereito, o Cristian neste caso. Bueno, a ver se lle fan caso agora no campo e son capaces de conseguir accións de lanzamento claro. Vemos aí Roque que intenta superar a Dimitri. Balón cara a Sergio, que sí, esta vez supera a Rubén, que lle concedeu moito corto en todos os lanzamentos. Sí, a verdade é que anticipou parando aí un pouco en bloque, anticipando ese lanzamento e desprotexendo demasiado o pau curto. E agora Cristian, eu pensaba que xa lle iba a dar na cabeza e iba a entrar, Bueno, toda a sorte que tuvo antes quedou agora. Balón, Roque que pide calma aos seus compañeiros. Moi ben Cristian aí no lanzamento, moi ben Cristian despexando ese balón ca cabeza. Vamos a ver agora un novo ataque para o balón Mantui. Alex que busca
Que ben. Sí, é o que está conseguindo abrir un pouco a defensa do Balonmán Cangas, Alex é o único que está conseguindo percutir nesas accións e sacando incluso chutes desde media distancia. Tamén variando os armados para facerlle tamén máis difícil as paradas a Rubén. Aí vai Dimitri que busca de novo. Balón para Cristian, Cristian que gambetea como lle gusta a él. Aí vai Simón. E adentro ese gol, ese lanzamento de Simón. 7-10. Se ha pasado este Ecuador da primeira metade, Mendu. Sí, aí nesta acción conseguiu Cristian superar a Izan e chegou a su do exterior, dando continuidade para extremo, tirando con bastante ángulo para superar a Cristian na portería. Vamos a ir, Roque que se move sin balón, Izan que ven esa, que pena botou aí ese balón. Sí, iba a decir ¿no? eu, ao final o que toca balón é Xavi. Moi ben aí. A min parece un golpe franco porque me parecía que tiño o da balón adaptado na man, pero bueno, se non era golpe franco era saque de esquina para Tui. Ollo aí, que chega o balón cara ao extremo. Adentro. Ese lanzamento. Moi boa toma de Pablo decisión Lorenzo. aí para levar o balón cara ao extremo. Xavi que se vai sentar un pouquiño. Entra o Xío no seu lugar. Vai coller aí os mandos do equipo. Moi bons minutos de Xavi, sobre todo en ataque, mandando, conseguindo aí 2 goliños. Moi ben aí, Iván cortando. Cristian que está aí ao límite de conseguir os 7 metros, pero foi... O pararon moi ben entre Alex e Izan. Balón de novo Cristian con Uxío con Dimitri. E aí ese bloqueo exterior. Uxío de novo, se levanta, balón para Dimitri. Xurxo dende o Curruncho de novo. E vaya golazo que acaba de meter Xurxo Otero, Pois a verdade é que sí, está sendo bastante eficaz. O tiro que errou foi o que tirou con máis ángulo, así que parece que canto menos ángulo, mellor tira Xurxo. De novo Sergio, de novo dándolle o curto. Sí, está se movendo un pouco antes de tempo, unha mágoa que pisara a área, que non foi gol, pero Rubén está procedendo da mesma forma. Está topando aí Sergio o pau curto aí abaixo. Vemos ahora, sale Iván, balón para Cristian, Cristian con Dimitri, que ven ahora Uxío ganando esa calle, aí 1-2. Que ven esa xogada, o igual que na primeira acción, segunda acción do partido. Agora Fabio excluído por ese contacto no momento do lanzamento. 8-12 a favor do Cangas. Anima a parroquia de Tui os seus xogadores. Vamos a ver agora. Manda Roque esa volta, esa salida de extremos. Sale Pablo. Está moi intensa a defensa do Cangas. Están sendo moi contundentes nas axudas. Moi ben Izan. Están sendo tanto Izan como Alex os que están aportando máis argumentos ao xogo. Sí, ademais aí foi capaz de superar ben cunha finta de brazo a Iván e non foi capaz Dimitri chegar a esa axuda, entonces ao final chegou a unha zona de lanzamento bastante cómoda. Vemos aí de novo, aí vai Dimitri con Xurxo que bota para evitar aí a salida de Sergio. De novo que decíamos antes, ao final canto máis ángulo tira, máis está sendo impreciso nesas situacións. E tamén o momento de poder romper un poquinho máis o partido. O lanzamento foi máis impreciso. Hai que matar nesas accións. Sí, nesas accións non se poden perdoar, tirando desde o centro do área casi e ao final buscando unha situación de vaselina. Moi ben Cristian na defensa, ollo que se move Roque sin balón. Tan rápido estaba, fixo tan rápido Roque que nin a cámara o colleu ahora. Vamos a ver. De novo aí Pablo, Alex outra vez cara ao punto débil que busca ese chut. Sí, o mismo que dicíamos antes dos ataques do Cangas, ataques longos porque están un menos na pista, ao final intentar que pase o tempo para intentar recuperar ese xogador o antes posible, pero están en pasivo, que non se despisten. Que ven aí, que ven esa man de Dimitri. Intentou Roque filtrar ese balón. Previa, un golpe franco previo, ainda que o roubo é limpio. Sí que hai un golpe franco previo por ese toque aí a Cristian. Ainda así, eu creo que é noticia. Volve Xavi, non? Volve a haber cambios, descansa Dimitri agora e volve Xavi ao terreno de xogo. Recupera aí. Entra Fabio, o xogador do Clínica Veterinaria Estación Balonmán Tui. Penso que noticia vamos a decirlo porque Roque leva 20 minutos sin anotar. E iso é
moi diferencial. Sí, un equipo que ao final é o máximo anotador do equipo, sempre é complicado estas situacións cando non lle chegan os balóns. Que ven agora esa man por dentro que meteu Cristian para filtrar o balón a Simón, que mete ese gol número 13. Simón de novo, o roubo, Simón con Xurxo, Xurxo con Simón, Simón que se escapa o balón, que tira para atrás, que o colle Roque, vamos a ver agora como vai, hai que darlle un poquinho de velocidade a isto. Roque diante de Diego, que bota, levántase, 7 metros 7 conseguidos. metros, sí, hai un Moi contacto claros, interno. moi claros. Moi claro. E agora vai Imprecisión por parte do Cangas na transición. Ao final o mellor había que pausar esa situación despois do roubo e quixeron arriscar. Vai a lanzar os 7 metros Roque a ver si abre a súa... non pitara, pero casi, se escapara aí o balón. Vamos a ver agora ese lanzamento de Roque, que abre a lata por fin. Inaugura a súa casilla. Vemos aí que se ríe, aí ríese dicindo, extra, non me pitaste, eu estaba facendo amago. E vamos a ver agora 10-13 no marcador. Vai Cristian de novo, vai ser un para un o débil. Que ben Cristian, por favor, onde puxo ese balón, aí queixase non ese golpe. Vamos a ver agora, salta Cristian aí. Moi ben, que ven aí Simón, Alex de novo. Outra vez Alex aí, entre 1 e 2. Non é todo contundente que ten que ser Simón nesa situación de impar e ao final acaba conseguindo esa situación de penetración. Moi ben Alex nos 20 minutos que levamos de partido. Ollo Cristian, que quería sorprender. Vamos a ver agora. Aí, de novo ese 2 para 2. Cristian que xoga con Simón, Simón que rectifica. E cambio na portería do Tui. Sentouse Cristian para que Rodrigo Domínguez parara a súa primeira intervención. Sí, primeira acción positiva. Vamos a ver agora. Balón agora para colocarse a 2 tantos no marcador. Ollo aí ese pase de Roque. Rubén que lle dice a Sergio que non vai meter gol. Ollo que vai a apretar o Cangas. Rubén quédase atrás. Perdón, Sergio se estaba quedando atrás. De novo Cristian que lanza co xogador totalmente dentro da área. 7 metros moi claro. Está facendo moito dano Cristian agora nesas accións directas de 1 para 1. E mira que é difícil de defender este xogador. A ver agora Xurxo contra Rodrigo. Vamos a ver. Aí, sin amagos e sen nada. Que ben o fixo. Buscando o lanzamento entre as pernas aí do porteiro. Sorprendendo. E dun posible 12-14 a un 11-15. Exactamente. De novo Izan, que busca a Xavi. Ven a defensa. Ollo aí. Esa impar que estaba tirando tamén. Tanto Xurxo con Izan como Cristian con Roque. Nótase que está moi ben preparado ese sistema defensivo. Que ven Izan aí, que se gira, que intenta chegar aí a esa zona eficaz de lanzamento, pero non pode. Moi ben Diego en defensa. Sí, a verdade é que é un xogador que ao reconverteron neste tramo final da tempada coas lesións, sobre todo o pivote titular, está aportando aí moi ben, sobre todo a nivel defensivo. Vemos aí de novo Alex, que finta o punto forte, moi ben aí. Roque que traslada ese balón para Sergio. Ollo que hai que lanzar esa man de Cristian que rouba o balón, balón para Xurxo. Aí vai o xogador do Cangas, adentro. Volve a poñer a máxima renta no marcador o Balonmán Cangas, eses 5 goles a favor. Que ben Roque agora é para Rubén. Vaya paradón que acaba de facer Rubén, decíamos antes. Que boa finta de Roque. Espléndida, a finta foi absolutamente increíble. Pero a parada non se queda atrás. No, a parada non se queda atrás, a verdade que aí en situación de 1-0, en explosión aí, fixose enorme. Bravo Rubén. Porteirazo. E aí vai Dimitri, a ver se se suma a festa. O xogador de Cangas tamén dando minutos de descanso. Ahora acaba de salir Cristian para que entrare Dimitri. Muy ben Dimitri aí con eses amagos, pero nada. Nada. Que siga. Nada. Pide un pouco de calma Roque agora para facer unha xogada en ataque posicional e acercarse no marcador. Vemos agora aí que Roque manda salir o seu compañeiro Izan, que vai cara ao pivote, tocando todas as teclas posibles. Pablo Gándara, porque puxo aí a Sergio
no lateral dereito e a Joel no extremo dereito. E de novo Izan. Moi ben aí Rubén para esa parada. Ollo que se fixo daño tamén ao porteiro. Pregúntalle se está ben. Volve Roque de novo. Roque contra Rubén. A ver quen gaña agora. E tocou unha, Tengo a impresión de que tocou ca man esquerda. Pero moi ben Roque. Buscando aí aumentar a súa estadística neste 100% que ten nos 7 metros. E vamos a ver agora neste novo ataque do Cangas. Que ben Xavi, que ben a continuidade. Balón para Xurxo que non so pensa. E agora non é tan doado, balón 7 metros sacado por Uxío nese rechace. Por aí, vamos a ver. Protesta Pablo, cae un empurrón de Uxío antes de adaptar ese balón. Pois non o miraron así os colechados. De novo Xurxo en ese 7 metros. Pisando, sí, caeu dentro o xogador. Sí, caeu e ao final o levantarse non estaba dentro, pero favorecese desa situación. Vamos a ver aí que de novo Alex. Este partido que se está apretando un pouquiño máis. Sí, balón para poñerse a 3 agora. Que ben Roque Alex de novo adentro. Está facendo moito dano Alex Laje nesa situación de 1-2, como vimos dicindo. Ao final está, non sei cantos goles levará, pero está facendo moito dano nesa situación. Pode levar tranquilamente 8-9 goles do seu equipo, Dous son de Roque de penalti, que ben Dimitri nese 1-1. Sí, colleu a Roque moi plano, sen orientar, e superou o punto forte aí. De novo Izan que busca balón que corta Xurxo. Como celebran aí os xogadores do Cangas. Faltan apenas 2 minutos e medio para rematar esta primeira metade. 17-13 no marcador a favor do Pizzería Barato Balonmán Cangas. Sergio con Roque. Izan, de novo con Sergio, con Izan. Xa moi ben preparados. Ese pase va, non? Esa volta tan rápida Izan favorecelle moito por facer o giro. Vamos a ver agora Alex, que está na zona central agora. Balón para Roque con un pase compasivo. 2. Que ben Izan. Supera Izan. Vemos agora aí 14-17 no marcador. 2 minutos para pechar esta primeira metade. Bo balón Uxío que vai a doble. Xavi que busca un para un. Que ven agora. E golpe franco, moi ben esa axuda. Están separando moi ben os dous centrales defensivos que xa están cansados. Dimitri e Xavi son dous xogadores que teñen un para un que ven moi bo, Aí vai Simón que circula, non. Volve Dimitri que busca aí esa finta de brazo. Non hai nada. Balón para o Tui. Roque que sube. Apóyase en Alex que busca. Finta, punto débil. Aí vemos como vai a facer o poste. Lástima. Boa situación, quizás demasiado basculado Simón nesa acción e bo lanzamento aí desde a esquina. Moi ben Marcos, pero Rubén estaba tapando moita portería. Vamos a ver agora este último minuto para o Cangas. Temos que beber agua porque xa se nos seca a garganta con este ambiente que hai aquí. Saca de novo aí, vai Xavi un para un. Balón para Diego, que se quere girar. Ollo que ten aí preparado tamén a cartulina de tempo morto Uxío, que xoga con Xurxo. Oi. Gol. Mete o gol e 2 minutos, sí. Moi claros. Chega tarde a cerrar aí Joel nesa situación. Moi claros. Joel, xogador tamén infantil. Sí. Seguramente non é doado estar aí nesa situación. Pabellón cheo, na casa. Un pouco complexo para o xogador. E vamos a ver agora que entendo que tú intentará gastar o máximo de segundos posibles para deixarlle as mínimas opcións ao Cangas. Que ven aí Roque sin balón. Sergio que tenta atacar. De novo Alex que busca a finta. Busca esa falta en ataque. Moi ben sacada. O adestrador do Cangas ten o tempo morto na man. Parece que vai pedilo agora para os últimos intres do partido. E aí vai. Tempo morto a falta de 11 segundos a prol do Balonmán Cangas.
Ojo situaciones de fly, ojo extremo que salta, que no nos hagan del... Vamos a probarlo por si lo tenemos que usar en la segunda parte. Xavi, Diego, te quedas atrás, ¿vale? Xavi en el medio, Surso, Dima, Uxío, Cristian, vienes aquí a la esquina. Vale, Uxío, abres, Xavi a por el del medio, ¿vale? ¿Vale? Vamos a probar cómo sale. Cuando sean 5 segundos, movemos un par de veces, ¿vale? Escuchábamos ahí a Mariño, adestrador de Balonmán Cangas, que iba a situar a Cristian na esquina e iban a abrir para que Xavi buscara aí o 3 e tomara a decisión, pero decía que previamente deran unhas voltas hasta que quedaban 5 segundos. Pois 5 segundos Deixa un no aí. centro do campo. Xa están aí Non os 5 entendo segundos. moi ben por que deixan a un aí no centro do campo. ¡Boh! Vaya golazo, vaya golazo de Xurxo, que está abonado a este tipo de goles neste tipo de momentos, eh. Sí, a verdade é que sí, non entendíamos moi ben a situación esa de que quedaba un xogador no medio campo, pero bueno, chegou sin ángulo a Surso e acabou metendo gol por enriba da cabeza do porteiro. Acaba de virme a cabeza, non é igual, pero ese gol que meteu contra Castela León. E os xogadores do Tui que piden a súa parroquia que animen un pouquiño máis. E deixamos vos con estas imaxes da primeira metade e volvemos cando arranque o segundo tempo desta semifinal cadete masculina.
want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring to their knees. They'll pay for their disease. Rage is like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed. 'Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Bueno, estamos aquí no descanso de este emocionante encontro, esta última semifinal da tarde. Bueno, estou aquí con Enrique Cabaleiro, alcalde do Concello de Tui, que o Concello tivo bastante que ver en que poidamos celebrar esta Final Four aquí. Enrique, contanos, que significa para o Concello, para o Bo traer esta Final Four para aquí? Porque mira esta afección, mira este espectáculo de hoxe. Bueno, a verdade é que para nós era unha prioridade, era un obxectivo que tiñamos claro, a posibilidade de albergar a sede desta final a 4. Obviamente tamén yo debemos ao Club Balonmán Tui, que son os que realmente están pondo en valor este deporte aquí na nosa cidade, e polo tanto por eles, pola afección, eu creo que Tui debe ter un papel destacado na organización deste tipo de eventos e aspiramos a organizar este e cantos máis podamos, pois mellor. Como estás vendo o espectáculo, Enrique? Porque a verdade é que os rapaces están a dalo todo na pista. Bueno, a verdade é que este espectáculo realmente moi bonito, ver os rapaces pois facer deporte, competir dunha maneira ademais, pois eu creo que totalmente sana. Eu creo que as institucións públicas debemos apoiar o deporte e hoxe pois eu creo que ese apoio se está vendo refrendado polas persoas que se deron cita para poder ver este partido. Pois sí, é o que ti dis, Enrique, é un placer ter isto aquí e apostar por o Balonmán. Dende a nosa parte sí que é verdade que temos que agradecer tamén que se aposte tamén por este deporte, porque a verdade que isto é maravilloso ver o pabillón así cheo, a verdade que énchenos de orgullo de todo, e agradecer tamén ao Concello porque permita todo isto. Moitas grazas, Enrique. Bueno, eu tamén quería facer público a nosa gratitude á Federación Galega de Balonmán, que obviamente a que tenga decisión final de onde se pode organizar este evento e que elixiran a cidade de Tui, pois eu creo que para eloxiar estamos moi contentos e moi satisfeitos, porque ademais creo que Tui é un lugar que pola súa ubicación, lugar histórico, unha cidade histórica, transfronteiriza, que a verdade tamén pon en valor a celebración dun evento como este. Pois nada, de novo, moitísimas grazas, Enrique, a ti, ao Concello, e deixamos agora coa segunda parte desta semifinal cadete masculina. Aí retomamos esta retransmisión despois da entrevista que a nosa compañeira Cati acaba de realizar co alcalde de Tui, con esa imaxen desa bandeira do Club Balonmán Tui sendo ondeada pola afición, pola bancada do equipo local. Vamos a ver que nos depara esta segunda metade, Mendo. Pois sí, ao final a primeira parte acabou con un +5 para o Cangas, pero eu creo que o Tui ao final ten que asentarse no campo. Eu creo que xogar na casa tamén lle está surtindo ese efecto negativo pola presión, por tal. Eu penso que a segunda parte vai ser distinta. A ver que nos depara esta segunda parte. Pois a ver que pezas tocou agora Pablo Gándara no descanso. Vamos a ver como responde o Balonmán Cangas tamén. Bueno, aí balón para Dimitri. Esa defensa interior moi clara tamén. Moi ben esa volta. Sí, 7 metros aí, moi ben leído por Xavi, esa superioridade numérica que está o Tui aínda. Aí 7 metros para Dimitri, Rodrigo baixo paus.
Que efectividade ten o xogador de Cangas para transformar xa por o número 2 diante. Ese tanto número 20 que sube o marcador. Vamos a ver de novo. Aí la circulación de Alex. Roque que se queda. Que ben Roque aí, moi ben. Moi ben Dimitri, moi atento. Hai veces que os xogadores rexeitan o balón en vez de adaptalo, ¿no? Moi ben aí ese tamén 7 metros conseguido por Izan. Sí, ao final é un xogador moi difícil de defender. Ao final é pequeno, finta en caída. Ao final así que toques un pouco vais a notar moito. E aí está outro gol de Roque que xa leva 3 de 3 desde a línea de 7 metros. Ollo, que importante tamén esos 5 goles de diferencia que ahora podemos ver reflejados no electrónico. Agora desperta un pouquiño máis a bancada local. Dimitri que busca finta, balón para Xavi. Xavi con Cristian, Cristian que lle dá o balón a Simón, que transforma de novo. ¿Cómo está este rapaz? DJ Mendut, vas a ter que decirles que guarden un pouco para o sector infantil, Gol de Izan de novo. Este partido agora está a ser un constante golpe de cada dos equipos. Sí, un ida e volta ao final. Iso é algo que non lle compensa agora mesmo o Tui. Pero vamos a ver cómo se vai desarrollando o encontro. Cristian que busca balón para Dimitri, que ben xogado. Xavi aí, Xavi con Dimitri de volta. Diego aí nese pivote que ven Cristian, esa pausa. Sí, ben defendido por parte do Tui, ben basculado. O contacto non é para nada necesario, acción de golpe franco. Vamos aí, Xurxo que lle dice a Diego que vaya. Roque que se leva un pequeno golpe. Ahí vemos cómo saca ese balón Roque de novo. Roque con Izan, Izan que está sendo indescifrable agora para o Cangas. Sí, agora mesmo estánse centrando demasiado en Roque, como decíamos antes na primeira parte, e Izan está aproveitándolo moi ben, indo aí a morte esas accións de 1 e 2 en penetración. Vamos a ver de novo cómo se moven estes xogadores. Cristian que busca, que ben Cristian, moi claro ese golpe de Roque por detrás, e ademais como lle quitou Alex ese balón antes do lanzamento. Dimitri contra Rodrigo de novo, localización no mesmo sitio. Sí, mesmo lanzamento, con esa tranquilidade que lle caracteriza a Dimitri Doder. De novo as dúas aficións animando, todos os equipos aquí presentes mirando o partido. Que ben Roque xogando aí, pisando, sí, está pisando colexiado, pero ainda así moi boa acción de Roque para topar aí a Fabio na línea de 6 metros. E vemos como de novo monta un ataque o Cangas. Puño arriba de Xavi. Sacan a Diego. Diego con Cristian, que ollo que lle estaba ganando moi ben a espalda aí a Alex. Xavi que gana punto forte. Dimitri con Cristian, Cristian que se xira. Balón cara a Simón. Vaya rapidez que está tendo agora aí o Cangas. Se pomos un pero a esta xogada, para mí faltoume que se levantara Dimitri e tirara de 8 metros. Eu estaba pensando, Charlie, un Diego en 6 metros con espacio de sobra e ao final sigue buscando situación de continuidade cando pode rematar esa situación. Levantarse e lanzar, así pode ser unha moi boa opción. Aí ese balón cara arriba, ahora sí Fabio que colle ese balón. Celebran os xogadores do Tui, que non se cansan. E vamos a ver este novo ataque, que a tontería xa pasaron 5 minutos, Mendus? Sí. Me parece que entraron un pouco máis desasustados as dúas defensas, a verdade. Estamos vendo situacións de lanzamento ou de 7 metros nas dúas áreas sin moito problema. Aí Xurxo que se quedaba a media carreira, pero é unha locura como define este rapaz. Sí, a verdade é que está con unha confianza que está metendo todas. E aí moi ben ese golpe de Xurxo para evitar esa internada polo espacio entre 1 e 2 de Alex. Ollo aí que ven Alex de volta, parada de Rubén, sale, quere correr o Cangas. Sí, ademais Alex quedase atrás, non replega, a ver se
O Cangas Moi ben, aproveita esa Cristian. superioridade numérica. Non acaba Aí. metendo gol, pero aproveita ben esa superioridade numérica entrando entre un 2. Cristian protesta iradamente. Ten que calmarse nesa situación porque senón ao final vai haber consecuencias. Que ben Roque agora buscando. Parada. Sí, unha situación similar á da área contraria, un pouco de contacto, pero deixa seguir esas accións. Mariño veo a situación de Cristian que estaba un pouco desquiciado e cambia para buscar un pouco de calma. Tiña que baixar revolucións. Moi ben aí. Mariño moi atento. Vamos a ver agora. Eu penso que a xogada de Roque non é nada. Tira totalmente libre. Está moi ben plantado Rubén. Despois da finta. Vamos a ver agora Xavi. Tampouco nada por parte. Pisando agora por coller ese balón dentro da área. Sí. Ollo aí. Sí, Xavi aí ten un contacto no corvo, pero o brazo está totalmente libre. Vamos a ver agora Alex de novo que tenta, que ven Alex. ¿Dónde pon ese balón? Vaya golazo, celebra con rabia o xogador. Sen dúbida, o xogador do partido por parte do Balonmán Tui. Moi desequilibrante, moi ben as trayectorias ao punto forte, moi ben as trayectorias entre un 2 tamén. Está facendo un partido moi completo, Alex. Vamos a ver que ainda que Roque non se está prodigando en tarefas ofensivas, sí que está repartindo bastante ben, está ordenando bastante ben os seus compañeiros. Que ven ahora Xavi, que marca aí ese novo tanto para o Cangas. 24-19 a favor do equipo do Morrazo. Aí vai Alex de novo, que ben lle saliu aí o débil agora. Moi ben as axudas do Balonmán Cangas por atrás. Está moi intenso ahora Alex, Decías tú, que ven agora. Tenta aí ese toque final de Simón, que pode desestabilizar un pouco o xogador. Consideran que é un empusón que fai que non tire coas mesmas condicións que se non houbera empusado. Vamos Roque de novo con Rubén. Ollo que lanza aí, quere axustar moito. Quere axustar tanto que se lleva aí o balón a Cruzeta. Sí, levaba 3 de 3, bueno, ao final asustou aí o Longueiro decidiu que fora para fora esa pelota. 19-24, este gol é importante para os intereses do Cangas. Aí que ven, busca Xavi, que ven o en contra. Moi ben Dimitri nesa acción de 2-2 con Xavi. Moi ben decidido por Dimitri, 19-25. Ollo que xa son números perigosos. Que ven Alex de novo. Dou pasos. Sí. Párase un pouquiño na primeira acción. Sí, o problema é que recibe parado por a dúbida da disuasión de Simón. Se recibiran carreira, quizáis non houbera caído nesas situacións de pasos, pero ao final inicia parado e da cat. Vamos a ver. Aí Xavi, que creo que se está primeiro do golpe, pode estar sangrando un pouquiño, se está limpiando para que non lle digan aos árbitros que se ten que marchar, Vemos aí Uxío que abre, Dimitri que busca. Aí ese balón que quere chegar a Simón. Iván agora no pivote. Que ven aí Iván, moi ben. Moi ben aí ese bloqueo. Ese 2-2 xogado con Dimitri. Pues aí levanta cuernos arriba Uxío. Cruce con Xavi. Xavi que busca. Es moi boa parada de Rodrigo. Balón para Uxío de novo. Que vai a encontrar aí o lanzamento. Fora directamente de unha parte de atrás da portería. Transición do Tui, que chega Sergio balón para adentro. Volve a situar o marcador a 5. E volvemos a repetir nun momento do partido no que tes o Tui nun momento complicado. 19-25, tes un balón que te encontras despois dun rexeite. Non podes perdonar desa maneira. Insistimos moito nisto, pero é algo que teñen que aprender os rapaces. Move Xavi de novo. Xavi en contra, Iván pisando. Sí, meteu aí o pé. Sí, non atopou esa situación. E bueno, agora ataca o Tui para poñerse a 4 no marcador. Que ven aí, encontrou. Oh, que ven a man de Simón. Que ven a man de Simón. Ollo que vai Xurxo. Xurxo que se vai escorando cada vez máis. Moi ben a defensa. Moi ben o replegue de Roque. Moi ben. Chega, sitúase diante. Agárrao para facer golpe franco, que non é a dúbida de poder ir para dentro. Pois imos alá. O novo ataque
para volver a por esa renda de +6 por parte do Cangas. Uxío saca a Iván, que busca. Bueno, soy un poco loco Iván ahora, Sí, quizás se exagerou demasiado nesa acción e ao final encontrouse con Roque que non foi capaz de superar nesa situación. Y ahí ese balón, muy bien recuperado por parte de Totui. Izan con balón. Izan ahí eléctrico como el balón que recupera también muy bien a defensa do Cangas. Sube Xurxo, Xurxo que non se dá conta de que está Simón, pero sí Uxío. 7 metros, muy bien 7 pitados. metros, sí. Chega por atrás, zancadilla, sin querer. Parece que van a excluir a Fabio. Fabio que a segunda exclusión que ten. Recordemos que o excluíron na primeira metade por ese toque a Xurxo no lanzamento. Sí, nesa penetración, sí, na primeira parte. Vai Dimitri de novo, tempo parado, cambian porteiro. O balón Mantui, entra Cristian de novo. Vamos a ver se volve a aloxar o balón no mesmo lado. Xa leva 3 Dimitri, a cuarta sempre se debe ser complicada. Eu penso que non se vai por nervioso, Pois... Nervioso non se puxo. O que te decía Charlie, a cuarta soe ser máis psicológica. Cristian que atachou este lanzamento de 7 metros. E aí vai esa mixta de Xurxo sobre Roque que vai Izan de novo. Con ese cuarto paso, non? Aí máis ou menos. Sí, consideran que lanzou despois de apoiar o cuarto paso. Por eso non sube o gol o marcador. Moi ben aí, sí, pasos de Joel. Le dice Pablo que ataque. Que ataque, a verdad que aí notase, non? Decíamos antes, a exclusión de antes, esta acción, xogador novo, non infantil, que ademais compite en Liga Prata, que seguramente Liga Prata resolve moito mellor estas accións, pero ahora estamos falando da élite, non? Do balonmán galego cadete. El Xurxo aí arañando de novo. Sí, é capaz de superar aí nesa situación o punto forte a Sergio, quedas enganchado. Bueno, saca un 7 metros que vai tirar o Xío agora. Cristian baixo paus, un Xío, axusta moi ben o xogador de Cangas para por ese 20-26 no marcador. Mariño que anima aos seus xogadores. Roque que se move sin balón con Izan que intenta buscar ahí ese espacio defendido por Iván. Sergio, moi ben Dimitri. Aí, xogadores do Cangas moi intensos. De novo Roque con Alex. Alex que busca que ven a defensa do Cangas. Izan aí, xoga de novo con Alex. Aí vai, moi ben, aí xoga con Joel adentro. Despistas de Simón aí nesa acción e Joel móvese sen balón e recibe solo no centro da línea de 6 metros. Moi ben, con que calma, non? Que traballado este ataque por parte do balón Mantui. Xa recuperando todos os xogadores. Unha nota importante, nin Roque nin Alex tiveron descanso algún. E isto agora, estando eles dous no centro, xa se lle nota un pouco cansos. Vamos a ver se non lles pasa moita factura. Que ben Cristian, aí Iván. Moi ben as axudas. Esa camiseta que se quere levar posta, Alex. Gustou a camiseta do Cangas. Vamos, aí van a cambiar o balón de novo. Debe de haber algún problema, ¿no? Supoño que estaría mollada como por los estos que facían. Seguramente aí vemos o balón que agora o ten Iván. Vai xogar ese 2-2 Uxío. Cristian de novo. Que como solta aí ese balón Cristian. E como consigue o gol Iván para por o 21-27. Momento importante de partido. Vamos a chegar o Ecuador desta segunda metade. Mellor parar o partido ahora por parte do Tui para cambiar algo, arriscar un pouco, non era mala idea, Sí, sobre todo a nivel defensivo, que siguen nesa 6-0 ao final, o tempo vai pasando, a renta sigue estando aí, quedan 16 minutos, máis 6 para o balonmán Cangas, bueno, en algún momento, se siga o seu marcador, vai ter que dar un cambio no nivel defensivo. Aí, que pena, casi rouba Xurxo ese balón, e gol de Izan.
que vaya hasta o final, non se deixa nunca. É un tío que ao final pelexa hasta o final, a non ser que lle piten pasos por a golpe franco tal, él non se rinde hasta que os árbitros decreten algo. Pois vamos a ver agora novo ataque do Cangas. Uxío que saca a Iván con Cristian con Dimitri con Uxío que falla ese amago aí por detrás da espalda. Entramos agora nos últimos 15 minutos do encontro. Vamos a ver que nos prepara agora o Cangas. Uxío de novo, Cristian que gana aí. Como modificou ese lanzamento, ese contacto lateral. Sí, ao final consideran que o empurrón é suficiente aí para os 7 metros. E bueno, volve Uxío a línea de 7 metros a poñer o máis 6 no marcador de novo. Pues vamos a ver se Uxío quere superar a Cristian agora. Misma localización, mesmo momento. E vamos a ver agora, parece que nos escoitou Pablo Gándara. Vamos a ver, a escoitaros adestrador do Balonmán Tui. Cerca. Primer tema defensivo. No me jodáis, estamos los 6 en 8 metros. Pivote bloqueando como quiere. No nos comamos procedimientos que sabemos. Los desdobles, por favor. No aislemos a los 13 y a los segundos. Juntémonos y metámonos en ayudas con líneas de pase de pivote. Estamos yendo a la ayuda bien, pero el contiguo está subiendo línea de pase y el pivote está solo. Cerca y en línea de pase. En ataque. Damos bien, un poquito más de velocidad para tener esos contra unos, no tan directos. Vamos a jugar el desdoble corto por Ethan, pero en vez de ir a por Dimitri Alex, vas a ir a por Cristian. Fabio, vas de 2-3 a 3-3. Más fácil irte a por Cristian que por Dimitri, si no tienes el pase a extremo. ¿Vosotros confiáis o no? ¡Vosotros hay que confiar, vamos! Moi boas esas palabras de Pablo Gándara diciendo ellos os rapaces que confíen, que sigan creyendo nese plan de partido, nesa estrategia que tiñan pensada. Pois bueno, remarcando un poquinho a defensa, non? Que se están como asentando, pero que se están acomodando. E dicirlle que non se coman sempre o mesmo procedimento. Que ven Roque agora. A primeira acción do partido de Roque que chega no minuto 15 da segunda metade. Tamén foi a primeira vez que Xurxo non o seguiu. Sí, é a primeira vez que Xurxo non defendeu estricto a él e foi solado ao contrario. Vamos a ver agora. Move o balón Cristian con Uxío. Dimitri, Uxío, Cristian que vai aí a ser un para un. Que ven agora o balón con Diego. Están descifrando moi ben a defensa do Tui, Sí, son capaces, están colocando pivote aberto para así buscar os desequilibrios desde os uns para uns cos treses. Sergio, que dende o chan tamén supera de novo. Aí a Rubén, 24-29. O tempo que vai a menos, xa minuto 16 e medio desta segunda metade. Continuamos a ver como vai este novo ataque do Balonmán Cangas. Ollo aí que Sergio, que ven aí moi ben as mans dos xogadores do Tui. Pensei que Uxío iba a dar o balón directamente a Xurxo, verdad? Sí, daba a sensación. Sigue atacando Cangas. Balón de novo. Uxío que apreta. Dimitri con Xurxo. Madre mía cómo está. Madre mía cómo está Xurxo. A verdade é que sí. Que solo errou un lanzamento, Dous con ángulo, sí. Na primeira parte. Certo. Temos aí Joel que quere atacar de novo. Balón para Alex que estaba un pouco desaparecido. Pois por falar. Aquí está de novo. Ao final está sendo máis vertical do encontro. Pero está fundido, Pero sí, ao final quedase aí rezagado. Notase cansancio xa. Pero bueno, é o que máis está desequilibrando nesas accións. É o que máis rédito ya está sacando. Pois eu apuntábamos antes, non, a ese parón que debía de facer e fixo Pablo Gándara, pero tamén o que tú decías, non, Mendu, cambiaron as intencións, non, para que cheque que ven aí agora Aitor que se lle escapa ese balón, pero Izan que é un xogador que é moi móvil en defensa, pode facer aí un 5-1,
por a Roque tamén cambiar algo, non? Para que o Cangas teña que habituarse, poder Pero bueno, reducir, non? supoño, ainda quedan 12 minutos, está esperando un pouco porque está máis cómodo nesta situación, está traballando ben e agora ten situación para poñerse a 4 no marcador a falta de 12 minutos, queda moito por diante. Vamos a ver agora aí que ven Izan, que finta aí a Diego, moi ben as axudas. Xa as axudas do Cangas xa se están dando moito antes, aí non mirou Fabio, perdón, Izan a Fabio. Roque de novo, ese salida a punto débil, 7 metros de 2 minutos que ella acaba de sacar a Cristian. Sí, queda enganchado o brazo no lanzamento de Roque e ao final xenera esa acción de 7 metros e exclusión de Cristian. Aí vai o capitán do Tui. Será quen de lanzar. Vai tirar Roque de novo e para poñer a 4 no marcador, o que dicíamos. Quedando moito por diante. Oye, Dimitri que algo lle dixo aí a Roque. Vai ese amago de Roque, 1-2 adentro. E pon o 26-30 no marcador, quedando 11 minutos por diante e estando en superioridade numérica. Oye, que se apretan un poquillo máis as cousas. Isto é moi largo, Charlie. Mixta de Izan sobre Dimitri nesta superioridade. Aí vai Xurxo con esa finta de brazo. Oye, que deixou o balón aí. Non sabemos se o fixo aposta ou non, pero parece que foi aposta despois. Tiña o golpe franco e conseguiu soltala da mellor forma posible aí, caíu a Diego. Aí vai Alex de novo, Alex con Roque, Roque que chega a Sergio. Que vaya golazo. Sí, variando o lanzamento Sergio, que Rubén se estaba esperando abaixo, que levaba todos os lanzamentos abaixo, ahora mete o gol por riba da cabeza. Está facendo dano aí desde a esquina Sergio. Menuda asistencia, vamos decir, modo Laudrup, ¿no? Ahí sin mirar de Roque. Oye, que Xurxo tenta buscar tamén ese golpe franco. Están tamén os colexados pendientes da mixta. E está facendo Izan a Dimitri. Balón que ten Xurxo, xoga con Diego. Está dicindo que hai que atacar o árbitro. Aí vai Diego. Diego con ese lle escapa o balón aí, Auxío. Ollo que 10 minutos por diante, balón para poñerse a 3, o que decíamos, Charlie. Todos en decidir, que ven agora Roque adentro. Sí, señor. Sale Xavi. Balón para o Cangas, un novo ataque. 28-31. Ao final, agora neste momento do partido, poden chegar tamén ao nerviosismo. O partido, como decimos, é moi longo. Ao final queda moito por diante aínda. Dinámica moi positiva por parte do Tui, que arañou aí un par de accións. Recupera o xogador xa o balonmán Cangas. Xavi a pista. Xavi que busca esa finta. Moi ben a axuda de Roque aí. Si antes decíamos que para cortar esa dinámica tenía que parar aí o tempo, recordamos que Mariño ten aínda 2 tempos mortos. Aí vai Xavi que se equivoca nese lanzamento. Ollo que hai un pase aí cara a Alex. E moi ben Aitor. Sí, moi ben o repliegue de Aitor. Recordamos, decíamos antes deste lanzamento de Xavi que Mariño ten 2 tempos mortos, se non utiliza un antes do minuto 25 perdería o 2. Exactamente. Cambia agora Xurxo na esquina para darlle un aire que levaba todo o partido e mete a Xavi Cordeiro. Pois Xavi Cordeiro que vai a ser o encargado de seguir e de estar ao mesmo nivel que Xurxo, que ven aí ese bloqueo agora. E como define Uxío moi ben ante a saída. Agora sí, que antes falábamos desa acción tamén de Uxío que errou e agora meteuna. Que ben. Están facendo moi ben os cambios de oponentes os xogadores do Cangas. Uxío aí nese avanzado. Que ben Xavi. Moi ben acción de Xavi, inteligente aí. Que saca moi ben esa falta en ataque. Dábase de conta de que iba aí cara ao punto débil Roque. Un balón que lle dá moito aire ao Cangas agora. Sí, ao final volve a ter agora pelota a poñerse máis 5. E vemos de novo Uxío con Dimitri. Dimitri que quere buscar esa finta. Uxío que amaga, volve o balón a Dimitri. Busca finta. Filtra o balón a Xavi que o ten agarrado por todos os lados Izan. 7 metros de novo. Esta acción resulta similar a de hai 5 minutos ou 10 minutos igual entre Dimitri e Xavi.
Moi ben aí, enténdese moi ben estes dous xogadores. Tercer penalti, ¿no? Mismo lado. Sí, misma situación, misma localización, mismo resultado. Pongo 28-33 no marcador. Vamos a ver agora que plantea Roque. Manda a entrar aí a Alex. O avanzado que se queda con Roque. Busca Izan ese un para un que venga adentro Izan. Sí, moi ben Izan desequilibrando aí a Diego. Buscoulle a distancia para non Cotrín que de primeira se poder moverse. Se non hubiera sido gol, hubieran sido 7 metros que a axuda de Xavi totalmente por dentro do área. Pois novo ataque agora. Volta o Pizzería Barato Balonmán Cangas a organizar a súa parte ofensiva. Aí Xavi de novo esa finta que se quere levantar. Ese golpe franco previo, como indican os colexiados. Pasa doble Aitor. Xoga ese 2 para 2 Uxío con Diego. Sigue o balón para Dimitri ahora. Sí, que ben movido. Pouco. Outro fallo de lanzamento de Xavi. Está errando ahora moito o lanzamento. Ollo aí. 30-33. Mariño entende o mismo. Cambia por Cristian de novo. Faltan 6 minutos. A 3 goles o Tuido Cangas. E aí, como falábamos, Mariño mirando o marcador, porque pode ter o tempo morto. Ollo que se non o pide, pode perdelo. E aí vai a pedilo. Moi ben por parte do adestrador do Cangas. E vamos a escoitar as súas palabras. Vale, ¡ey! ¡Ey! Nos está volviendo a pasar. Estamos chupando mucho la bola y no estamos atacando. Lima está defendiendo muy lejos, ¿vale? Hacer las rutencas para salir hacia afuera, no para hacer pinta fuerte al medio, ¿vale? Vamos a hacer las rutencas para salir hacia afuera. Vamos a mandar morrazos para ir hacia afuera, que es lo que nos está yendo bien, ¿vale? Morrazos para ir hacia afuera. Ataco, espacio, suelto, lo que nos lleva yendo bien todo el partido. 5-1. Vale, pues jugamos las pasas y las rutencas. Y ataco ahí duro al medio. Va a haber mucho espacio, ¿vale? Vale, primera, pasa Dima ahora, ¿vale? Pasa Dima, venga. Pues aquí temos as indicacións de Rodrigo Mariño, recordándolle un pouco os xogadores que esas xogadas que saliron ben as volvan a facer de novo. Bueno, parece ser que tamén nos escoitou antes Pablo Gándara, porque ahora Izan parece ser que se vai a ir a ese 5-1, ¿no? Parece que sí, que vai coller avanzado nesa defensa. No, a vista de Dimitri directamente. Moito espacio agora Cristian, de novo Cristian, oiva, xogando de memoria. Sí, deulle na man o do equipo contrario. Colleu Fabio ese balón, ollo que hai balón para o Tui para porse a 2. Sí, despois de moito tempo, a 3 habíanse posto, pero a 2 non. Pode ser un punto diferencial, acercarse a 2 no marcador a falta de 5 minutos. Non paran de loitar, que ven aí Izan, 7 metros moi claros. Sí. O que decías antes, Charlie, a axuda chega demasiado pronto e a línea de pase ábrese demasiado pronto. Entonces, a ver... Roque contra Rubén, que ven o amago. Que ven o amago de Roque. Vamos a ver agora ese 31-33. Non deixou de creer, Non baixou os brazos. Vamos aí agora. Momento xa, Xurxo na pista de novo, balón para Diego. Moi ben axuda aí. Aitor, para onde Cristian? Sí. Ollo que está aí, moi ben. Moi atento Rubén. Sí, esa salida de Rubén que fixo que ese balón lle dera no pé a Sergio, Sí, dubidou na salida e por iso non chegou o balón, pero fíxolle dudar tamén a Sergio e non veu clara a situación do balón e deulle no pé. Ahora aí cambia Aitor, que se lamenta por ese erro. Volve Simón, Cristian de novo.
Y muy bien esta salida, eso débil, era lo que decía un poquillo ahora Mariño, ¿no? En salido débil y continuidad. Vamos a ver ahora. Ataca Cristian, que busca aí a finta, balón para Dimitri. Que ben se moveu Dimitri sen balón. E outra definición de un sío. Ante a salida, unha salida moi explosiva por parte de Cristian. O mellor tiña que aguantar un poquinho máis. 31-34, isto está non apto para cardíacos, Mendu. Pois sí, a verdade é que sí. Tuveron balón para poñerse a un e volveuse a irse a 3 o Cangas, pero quedando 3 minutos e medio por diante. Ao final é moi longo isto. Ahora se lle nota falta de aire a Alex, que non está tan ágil nos pases. Se lle nota o cansancio, Se lle nota o cansancio, o xogador está facendo un partido excepcional. É unha pena. Sí, para min, sen dúbida, o mellor do Tui, xa te dixen antes e sigo dicindo. Por suposto. No partido de hoxe, moi diferencial. Eu penso que está acusando tanto tempo, tanto desgaste. Ao final, estar percutindo nese 1 para 1 continuamente é moi complicado. E gol de Cristian outra vez. Sí, coa man dereita ahora como recurso. E pide tempo morto. Sí, para que perdan o menos tempo posible. O balón foise moi longe do paseo porteiro. Preferiu cortar a situación. Vamos a ver que di Pablo Gándara neste tempo. Ahora sí, ya es momento de arriesgar los pases. Entonces queda a dos mixtas. Vamos, con Dimitri y con Xavi. Si no está Xavi, vas a Cristian al zurdo. Sí, subes tú a la mixta y sube Alex a la mixta. Se queda abajo Roque, Sergio, bueno, el resto. Hay que jugarla rápido. Ahora sí que vamos a por el 3. Si no está Dimitri, no. Si está Dimitri, volvemos a ir a por el 2. Si está el altito del 21, hay que ir a por él. Hay que matarlo. Vale, abrimos aquí. La jugamos rápido. Si no hay, si hacen falta, le metemos ya la pantalla a Roque para que lance. Y vamos arriba en la defensa. No regalemos faltas y vamos a buscarlas arriba. Vamos a confiar una vez más. Son 3 minutos, vamos. Sí, ya, el desdoble por el 21. Va Alex a por el 21. Pois o que decía aí Pablo Gándara, van a abrir o avanzado para ir a buscar o 3 defensivo a Diego. Unha acción rápida que pedía. ¡Ya! Aí vai a buscalo, que ven. Moi ben a axuda. Oye, vaya golpe que se levou. Esos golpes. Pantalla para Roque, decían, ¿no? Pois non estuveron atentos. Alex están... Esas acciones de ir aí ahora un poquillo máis parado e todo son acciones de cansancio, sí, Parece que Diego fixose daño, o xogador 21 do Cangas. Pita golpe franco. O Cristian, que leva un golpe na cabeza. Tempo parado. Vamos a ver aí que pasou. Van a limpiar a pista. Vemos aquí a repetición. Alex, que mandaba aí a un compañeiro. Despistouse aí, moi ben. Xurxo por fora. Ese toqueciño que dictaminan os árbitros. Vamos a ver aí, colocan aos xogadores. Vamos a recuperar aí a retransmisión. Ollo. Menuda fantasía que acaban de facer. En 7 metros por ese empuxón, ¿no? Lateral, entendemos. Vai Roque rápido para lanzar. Quedan 2 minutos. Lanza o xogador do Tui. Sí, poñense a 3 no marcador, quedan 2 minutos. Que van aí as dúas listas. Van aí as dúas listas, Dimitri e Cristian. Sí, Dimitri e Cristian, como decían, van a cambiar a Diego para que Xavi xogue entre líneas seguramente. E vai aí Uxío que quere buscar, balón para Xavi, que se quere levantar, Ollo, que no, balón para Cristian. Isto pinta que van a levantar rápido Armans, os colexiados, balón que para dúas mans. Non, balón para Roque que amaga, moi ben Cristian aí retardando a subida do balón. Sí, moi arriscado quizás o tiro de Cristian aí desde media distancia. Izan que busca aí a finta. Balón que corta Xurxo, no. A ver que fai Roque, que tira. ¿Para dónde, Rubén? Sergio que quere buscar. Aquí pode estar o partido. Sí, 1 minuto 10 por diante, 3 goles abaixo o balón Montui. Entonces, o consigue un roubo de balón rápido, complícase o tema. Ahora con calma o Cangas. Ainda ten un tempo morto Mariño para axustar un par de cousas. No caso de que lle fixera falta. Que ven Cristian, que ven Simón, e vaya parada de Cristian. Ollo que vaya a sacar, presiona Xurxo. Balón cara a Alex. No, balón para Roque.
Roque, que vai subir o Tui, aí quedan 45 segundos, hai que buscarlo rápido. Balón para Izan que busca reviravolta, moi ben para Sergio. Ese balón se vai por fora. Sí, parece que ata aquí chegou. 30 segundos por diante, 3 gols de diferencia. Está moi complicado xa. Celebra o banquillo do conxunto do Morrazo. Ui, vaya golpe. Sí, pues parece que sai con roja porque, como decías antes, levaba 2 antes. Parece que vai a ser a terceira. Eu son un árbitro. Exclusión. Estando así como está o partido, pois, ainda que sea a terceira, que acabe. Sí, home, sí. Non, xa non é para que non se vaya con esta pena, non, deste pabellón cheo. Recoñece Fabio que sí que foi o golpe. Sí, debe ser conta no momento, xa. Pediulle disculpas. Moi ben, agora desde o banquillo están dicindo que se acabou o partido, que non ataquen a portería. Pero bueno, non ataquen, non sei. acabou moi ben. Ata aquí, balón ao chan, entendo. Ata aquí han chegado. Non ataca, salúdanse os dous adestradores. Xusto merecedor da victoria o Balonmán Cangas, pero a verdad que moi ben o Cisne, o Tui loitando hasta o final. A verdad que o coraje destes xogadores estuvo a altura desta semifinal, Sí, foi unha semifinal moi reñida, que ao final parecía que quería escaparse o Cangas, pero nunca deu o seu brazo a torcer o Tui. E bueno, é unha semifinal para xogarse, como decíamos antes, unha plaza no sector, e demostrouse no campo. Pois xa definidos os cruces de mañán. Primer partido da mañán ás 10:30 enfrontará o Balonmán Porriño co Balonmán Chapela. Segundo partido da mañán volverá a xogar o equipo local, o Balonmán Tui, contra o Balonmán Culleredo. E as finales que enfrontarán o Balonmán Carballal e o Asmú Balmeaño ás 4:30 e ás 6:30. Esa final masculina entre o Balonmán Lalín, o Embutidos Lalinense, e o Pizzería Barato Balonmán Cangas. Sen máis, despedimos a retransmisión. Mendu, moitísimas gracias por acompañarnos. Un placer estar aquí comentando estes partidos, disfrutando do bo balonmano galego. Nos vémonos mañán. Con estas imágenes vamos a descansar, a recuperar a garganta para estar mañán preparados para a gran xornada de domingo que nos espera aquí neste pabellón Gustavo Rodríguez de Tui. Ata mañán e moitas gracias.
aquí a toda a tarde o día de partidos de semifinais de Final Four. Estou aquí con Uxío. Uxío, primeiro de todo, noraboa. Gracias. Ao final é a primeira Final Four para moitos. Estábamos desexando xa xogala dende que rematou a temporada. É un bo premio para o equipo. Uxío, vaya partidazo, Uxexa, pero pola vosa parte, por parte do Tui, que non baixou os brazos ata que en ningún momento estivechedes, aínda que ibades por riba do marcador, estivechedes sufrindo ata os últimos minutos. Sí, tamén foi un partidazo, eu creo que de afeccións, dos de ali arriba, que tamén empuxaron moito, e foron clave para a victoria de hoxe. Bueno, Uxío, como vemos, ademais deste partido, bueno, contame primeiro como está o equipo, a ver, que iso é sempre moi importante. O equipo está con moitas ganas de xogar mañá, e moitas ganas de mostrar que non somos un equipo fácil e que vamos a dalo todo. E agora, de cara a mañá, rival, Lalín, ni máis ni menos. Pois xa sabemos que é un equipo moi forte, que tanto en ataque como en defensa son moi fortes, e que vamos a dalo todo. Eso é o que podo decir. Ese é o resumen do Uxío é que mañán van dalo todo e que non podemos rematar de mellor forma. Uxío, a disfrutar da vitoria e vémonos mañán na vosa final. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a